Vou a dar lectura a unha declaración institucional que me fan chegar os grupos e quero tamén saudar os membros da Asociación de Enfermedades Renales que hoxe visitan o Parlamento, que asisten a esta declaración institucional que di: a enfermedade renal crónica é un problema de saúde pública de crecente importancia en Galicia, en España e no mundo, pois afecta a un número cada vez maior de cidadáns e cidadás. Estímase que aproximadamente unha persoa de cada 7 galegas e galegos padece algún grau de enfermedade renal crónica e que son máis de 4.000 os que requiren tratamento renal sustitutivo como a diálise ou o trasplante na nosa comunidade. A naturaleza silenciosa e progresiva da enfermedade renal crónica fai que a detención temperá desta doenza sexa crucial para previr as comorbilidades asociadas á enfermedade renal e á progresión desta a estadios máis graves, resultando tamén unha mellora da calidade de vida. Consciente da importancia da saúde renal e do impacto da enfermedade renal crónica na poboación, o Parlamento de Galicia declara: primeiro, compromiso coa prevención, promover campañas anuais de concienciación e educación sobre a saúde renal dirixidas á poboación xeral e aos grupos de risco. Para tal efecto, o Día Mundial do Ril en marzo de cada ano podería ser o eixo central de cada campaña. Segundo, prevención e detención temperá. A saúde renal non só impacta na progresión da enfermedade renal, senón tamén na saúde doutros órganos do sistema cardiovascular. De aí que sexa importante e crucial o seu tratamento precoz para previr estas complicacións e para retardar a progresión da enfermedade. Terceiro, apoio social e acceso a tratamentos de modo individual. O apoio psicosocial e laboral ás persoas con enfermedade renal crónica e as terapias renais sustitutivas como diálise, hemodiálise domiciliaria e diálise peritoneal e trasplante renal, incluído a doazón de vivo, son imprescindibles para os doentes con enfermedade renal crónica para que poidan manter un proxecto de vida de calidade. Cuarto, colaboración institucional. Promover a colaboración entre as institucións sanitarias, as asociacións de persoas con enfermedade renal crónica, os profesionais da saúde e a sociedade en xeral para abordar de maneira integral a enfermedade renal crónica en Galicia. O apoio ás asociacións de persoas con enfermedade renal crónica mediante acordos de colaboración é unha ferramenta que promoverá unha maior saúde renal en Galicia. Quinto, investigación e innovación. Apoio á investigación e á innovación no campo da nefroloxía, co obxectivo de desenvolver novas terapias e mellorar a calidade de vida das persoas con enfermedade renal crónica. O Plan de Atención Integral á Persoa con Enfermedade Renal Crónica é unha ferramenta aínda por desenvolver en Galicia. Sexto, reforzar a presenza da nefroloxía. Fomentar a visibilidade e o protagonismo da nefroloxía na asistencia sanitaria e na sociedade en xeral como eixo central para acadar estes obxectivos. O Parlamento de Galicia fai un chamamento á cidadanía, aos profesionales da saúde e do social, ás institucións públicas e ás entidades privadas para que se unan os esforzos na prevención, a detención e o tratamento da enfermedade renal crónica, co obxectivo de mellorar a saúde e a calidade de vida das galegas e dos galegos. Coida os teus riles, coida a túa vida. É un lema que nos lembra a importancia da saúde renal e a necesidade de actuarmos de maneira proactiva para previr e combater a enfermedade renal crónica. O Parlamento de Galicia reafirma o seu compromiso con esta causa e convida toda a sociedade a se sumar a este esforzo colectivo. Santiago, 25 de xuño de 2025. Moitas gracias.